E aínda outro conflicto, pero neste caso dende o galego, e é que o nomeamento do Consello Escolar non só se facía na noite de onte, senón que ademais unha nota sacaba o propio Consello Escolar Municipal na que rexeitaba a enquisa da Xunta de Galicia sobre o uso de galego ou do galego nas escolas. Onte ás 9 da noite tivo lugar na sala de xuntas do Concello a xuntanza do Consello Escolar Municipal. Nesa xuntanza procedía a elección como vicepresidenta de Cristina González Diéguez. Outro dos puntos tratados na reunión foi a constitución das comisións de traballo. Finalmente, aprobouse unha declaración sobre a situación da lingua galega no ensino. O texto, consensuado a partir das propostas de sindicatos como FETEUGT, AMPE, CONFAPA e a CIGA, todos coincidiron na necesidade de evitar polémicas e compartira con aqueles sectores de fondo que a comunidade educativa comparte. Así chegouse ao acordo, tamén unánime, no cal se rexeita a consulta da Consellería de Educación aos pais e se lembra que non existe ningún conflito lingüístico no ensino, mentres que a legislación vixente parte do consenso entre todas as forzas políticas con representación parlamentaria.